A Mancomunidade Barbanza-Arousa volve refrendar o seu compromiso na promoción da cultura audiovisual coa sinatura dun novo convenio de colaboración coa Asociación Cultural Alberto Romero. Xa se ven realizando outros anos dende a Mancomunidade coa Asociación Alberto Romero. Alberto Romero ten como fin principal a promoción cultural e a promoción audiovisual. E dende a Mancomunidade seguimos apoiando estas iniciativas dentro do marco das estrategias que seguimos de apoio ao turismo cultural e ao turismo creativo. Con este convenio, de alguma maneira, seguimos refrendando ese desexo de continuidade, esa vocación de que este premio, con este nome de Asociación Cultural Alberto Romero, siga tendo a súa presenza na nosa actividade comarcal. Non só será, pero sí que neste momento é un dos eventos culturais alrededor do audiovisual no que queremos estar implicados e presentes desde a Mancomunidade Arousa Norte, Barbanza-Arousa. En virtude do acordo, a entidade supramunicipal colaborará na realización da quinta edición do certame audiovisual que promove a Asociación Alberto Romero, dirixido ao alumnado dos distintos centros da comarca. Como é habitual, haberá 4 modalidades, cun premio de 300 euros en cada unha. Encantados de colaborar ca Mancomunidade Barbanza-Arousa. É a nosa quinta edición do certame de curtas. Seguimos tendo 4 modalidades, 4 premios. As categorías son primaria, son secundaria, diversidade funcional e unha categoría libre para os que non quepan nas outras categorías. A edición deste ano presenta ademais unha novidade. A novedade deste ano, a parte das dificultades e do ano tan atípico que estamos tendo, a novedade é que abrimos a categoría de diversidade funcional a todo Galicia, desta vez, porque tiñamos un número moi limitado de centros con diversidade funcional na nosa comarca, e iso abre tamén un pouquiño a que, xente de outras comarcas poda acercarse a nós, tamén, que é un dos obxectivos que temos. As inscricións para participar no certame xa están abertas. O prazo remata o 31 de decembro. Toda a información e as bases do concurso pódense consultar a través da web www.albertoromero.org.